O Concello de Barbadás reforza o seu compromiso co exercicio físico e a vida saudable coa recuperación da carreira popular a Valenzá despois de 8 anos. A práctica do deporte é sempre interesante, ten que ser motivadora e creo que é un motivo de festa, máis aínda cando estamos perto do que é a Semana Europea da Mobilidade e, polo tanto, é un aliciente máis para poder facer deporte. Indicarvos que a saída é desde a pista multideporte, a finalización tamén é na pista multideporte. A proba que se levará a cabo este domingo 21 de setembro enmarcase dentro das actividades organizadas polo Concello para a Semana Europea da Mobilidade. O prazo para inscribirse remata esta noite ás 12. A primeira de Viveros é unha distancia de 200 metros que sai da piscina municipal á pista multideporte. Son para menores de 6 anos, a saída é ás 10:30. Despois teremos as escolares, que é unha distancia de 2,4 km para nenos e nenas de 6 anos a 17 anos, que a saída é ás 10:40. É a saída do Paseo dos Amieiros. Os adultos, dúas distancias, unha distancia de 5 km, a outra distancia de 4. A carreira popular é a terceira impulsada este ano dende a Concellería de Deportes, xunto coa carreira pola igualdade e a Cavernícola Reis.